Me encontrei na situación de que eu non podía pasar a fronteira a Portugal. Entonces, me tuve que facer as maletas, me tuve que marchar como neno pequeno para a casa de meus pais e estar separado do meu fillo máis vello, do meu marido, pois 1 mes e medio. Eu simplemente pido que me deixen traballar, o que dicen os meus compañeiros. Xa sabemos que non poden abrir o mellor, é demasiado pronto para abrir a todo o público, pero polo menos os traballadores que de todas formas estamos pasando, que nos deixen pasar polos nosos pasos habituais. E simplemente se trata diso, de por medios. Se non chega coa policía e coa PSP o que teñen, que poñan o exército, pero que deixen os traballadores pasar para os seus postos de traballo, porque eu se teño que facer estes kilómetros nunca na vida habría montado o meu negocio aí. É unha locura. 2.200 kilómetros que conforma a fronteira entre España e Portugal. 70 corresponden ao tramo que comprende o territorio transfronteirizo do río Miño. Por ese 5% pasa o 50% de vehículos entre ambos países. 150.000 habitantes desenvolven as súas actividades laborais e empresariais a ambas beiras do río. Máis de 6.000 persoas atravesan diariamente o río Miño para traballar nos concellos portugueses e galegos. É posiblemente o tramo de fronteira máis dinámica social e económicamente de Europa, cunha interdependencia moi forte entre ambas marxes do río. Pero logo hai todo un tecido económico que existe nestas vilas de raia que queda destruído. Españoles e portugueses estamos todos mezclados, estamos todos involucrados. Non saben realmente as autoridades como se vive nesta zona, e que non o saben.